Informativo local. Televisión de Cerceda. Moi boas tardes, señoras e señores. Estamos que información nesta xornada de xoves, día 5 do mes de xaneiro. A víspera mañán é festivo, lembren, e logo domingo tamén. Xa é domingo, pero tamén volve a ser festivo. Mañán, día da Constitución, domingo, día da Inmaculada. Pois que sepan que no día de hoxe, tanto na radio como na televisión de Cerceda, imos a falarlles de teatro de monicreques, este domingo para todos os públicos. Falaremos tamén do campamento de Nadal, que ten o prazo aberto para anotarse, e onte tiña lugar o sorteo da campaña de neve da Diputación. 5 foron os que cubriron as plazas e que foron agraciados nese sorteo. Lembramos que na Silva haberá clases de costura no mes de xaneiro, poden inscribirse. Sigue estando o carriño solidario a disposición daqueles que quieran colaborar nos establecementos de alimentación de Cerceda e da Silva, e falaremos do horario da piscina do ximnasio para as datas vísperas de festivos neste Nadal, e tamén de maxia en familia. O día 20 e 21 deste mes, o xoves 19 hai visita de Papá Noel, e o 1 de xaneiro chocolate con churros en Cerceda e na Silva, e o día 5 cabalgata de Reis. Falaremos da ITV de Turismos, que se pode pasar o mes que ven en Cerceda, e do servicio de información por WhatsApp municipal que puxo en marcha xa o Concello. Saberemos do horario do punto limpo e recordaremos tamén de unhas xubilacións que tiveron lugar a semana pasada no Concello de Empregados Municipais. Miraremos un extracto dese pequeno acto homenaxe. En canto aos deportes, pois recordamos tamén o calendario deportivo da fin de semana, donde moitos encontros, algúns xa se disputarán na xornada de hoxe xoves e outros mañán venres na Copa da Coruña de fútbol, e outros o domingo. Outras ligas tamén non terán competición. Deso falaremos, así como do tempo, nun informativo que agora comeza. Como decíamos ao principio, este domingo que ven hai teatro de monicreques, os contos de Lobicán, da compañía Redrum Teatro. Será este domingo 8 de decembro ás 12 do mediodía no Auditorio Municipal de Cerceda. Teatro de monicreques, teatro familiar. Os contos do Lobicán é un espectáculo de monicreques musical, en verso, áxil e atrevido, destinado a nenos e nenas de entre 3 e 8 anos, aínda que para toda a familia. Se busca darlle a volta aos contos clásicos, ao tempo que transmiten unha mensaxe educativa e valores universais como a amizade, a cooperación, o respeto pola natureza, o pensamento crítico e a importancia da imaginación. Este domingo, día 8 de decembro, ás 12 do mediodía, no Auditorio Municipal de Cerceda, os contos de Lobicán con entrada gratuita. O Concello de Cerceda organiza un campamento de Nadal dende o día 23 de decembro ata o día 7 de xaneiro no Auditorio Municipal e no Centro Cívico para nenos e nenas escolarizadas a partir dos 3 anos. Será de 9 da mañán a 2 da tarde. Nel se realizarán actividades lúdicas adaptadas ás diferentes edades. En calquera caso, está encaminhado a que nenos e nenas teñan actividades que facer polas mañáns durante a época das vacacións de Nadal, e tamén a conciliación da vida familiar e laboral. Poden inscribirse ata o 17 deste mes de decembro pola sede electrónica na web municipal www.cerceda.org ou presencialmente no rexistro na planta baixa do Concello. O prezo de todo o campamento é de 50 euros por neno. Onte tiña lugar o sorteo da campaña de neve da Diputación, donde a Cerceda lle corresponden 5 prazas que irían no mes entre mes de xaneiro e febreiro do próximo ano, en concreto do 31 de xaneiro ao 3 de febreiro a Valgrande, a Pajares, en Asturias, a aprender a esquiar e a pasar un magnífico fin de semana. Pois ben, os agraciados no sorteo de onte foron Antón Lafuente Casás, Lucía Tuele García Becerra, Claudia Castro Bros, Mateo Carrillo Rey, Elena Pena Fraga, e en listaxe de espera quedaron Darío Fariña, Melanie Lamas, Simón Pena, José Andrés Bocija, Daniela Fuentes. Estos son os que van a ir á campaña de neve da Diputación. Cambiamos de tema para falarlles agora de clases de costura, porque na Silva vai haber
xa no mes de xaneiro, o día 8 de xaneiro, comenzarán unhas clases de costura. Van a ser os luns e os mércores de 3:30 da tarde a 5:30 na antigua Escola Unitaria da Silva. As inscripcións están abertas ata o 27 deste mes de decembro e poden facelo no rexistro do Concello ou pola sede electrónica. Tamén atoparán na web municipal e na sede electrónica un formulario de inscripción para poder facelo. O precio é de 12 euros ao mes para os menores de 12 anos e de 17 euros para os maiores de 12 anos. Falámosles agora do carriño solidario, porque o Concello de Cerceda ata o próximo 13 de decembro vai a ter nos supermercados tanto de Cerceda como da Silva un carro solidario para aqueles que queiran depositar as súas donacións, os seus donativos, tanto de alimentación, de produtos non perecedoiros, como de aseo e higiene persoal e do fogar, para repartir despois entre as familias máis necesitadas. O Concello agradece a colaboración, lembren, ata o 13 de decembro estarán eses carriños nos supermercados. Se queren ter máis información ou facer un donativo persoal, poden facelo a través dos servicios sociais chamando o teléfono 981 68 60 68. Recordamosles tamén que o martes 24 de decembro e martes 31 de decembro a piscina climatizada e o ximnasio que está parello a esa instalación van a ter horario solo de mañán. De 9 da mañán a 3 da tarde, de 9 da mañán a 3 da tarde estará a piscina e o ximnasio aberto o martes 24 e o martes 31 deste mes de Nadal. O Concello de Cerceda tamén programou espectáculo de maxia en familia. O venres 20 e sábado 21 deste mes de decembro haberá maxia para todos. O venres 20 de decembro, Rock and Magic a cargo do mago Teto. Será 7 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. E o día seguinte, o sábado 21 de decembro, gala de maxia a cargo do mago Dani García. Tamén será 6 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. Mais adiante, o xoves 19, visita Cerceda de novo Papá Noel. Un ano máis, Papá Noel quere estar no noso Concello para facer unha visita dende os máis pequenos ata os maiores, para tamén entregarlle agasallos. Xa pola mañán a primeira hora visitará a escola infantil, os Pillavans de Cerceda, irase despois tamén os colexios O Cruce de Cerceda e Celso Emilio Freire da Silva e acabará no fogar de día local residencial, en este caso no xeriátrico, que está no Acevedo. Tamén estará ali, como fixo nos últimos anos, para estar cos maiores e darlles un agasallo. Tamén percorrerá os locais comerciais de Cerceda. Mais temas. O día 1 de xaneiro, o Concello de Cerceda vai a facer unha degustación de chocolate con churros no campo da Feira de Cerceda e no campo da Feira das Nenas da Silva. Será o 1 de xaneiro. Degustación gratuita de chocolate dende as 10 da mañán ata as 2 da tarde nos campos da Feira de Cerceda e da Silva. Falamos da ITV de turismos, porque se vostede quere pasar a revisión do seu coche, do seu turismo, o mes que ven estarán en Cerceda, os días 20, 21 e 22 de xaneiro, no Acevedo, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático, estará a unidade móvil da empresa Supervisión e Control para facer a ITV dos turismos. Se queren pedir cita previa, poden facelo no 981 92 80 80 ou na web www.sicitv.com. O Concello de Cerceda ten en funcionamento xa unha canle de comunicación mediante a aplicación WhatsApp, co obxectivo de ofrecer á cidadanía información directa sobre eventos e noticias de interese de carácter municipal. Para darse de alta neste servicio hai que ter instalado a aplicación WhatsApp no teléfono e despois agregar na axenda o teléfono 609 43 10 78. Logo hai que enviar a palabra alta e nese momento chegaralle unha mensaxe de benvida confirmando a alta no servicio. Se trata dun servicio de comunicación unidireccional, polo que as persoas usuarias non poderán enviar mensaxes de resposta nin realizar consultas a través dese número de WhatsApp. O punto limpo de Cerceda, que está no Acevedo, o lugar onde se debe depositar o lixo voluminoso ou aqueles que polas súas características non poden ir nos colectores habituais na rúa, pois van a ter un horario longo no Nadal, que son martes, estará aberto os martes, os xoves e os sábados
pola mañán de 9 a 2, martes, xoves e sábado pola mañán de 9 a 2. Antes de falarlles dos deportes, imos a falarlles de unha pequena lembranza. Falamos dun acto de xubilación que tivo lugar na pasada semana de tres ex-traballadores xa municipais do Concello de Cerceda, aos que se lle fixo unha pequena homenaxe, como tamén se lle fixo a outros que se xubilaron fai poucos meses. En este caso foi José Antonio Bello Campos, María del Carmen López López e José Sebane. Recordamos un extracto de como foi ese acto. Imos facer un acto moi breve de agradecemento á contribución que tuveron tres traballadores que se van a xubilar, bueno, que xa se xubilaron, de feito. É un acto que nós estamos intentando instaurar, e de feito así o estamos facendo dende o ano pasado, porque creemos que de ben nacidos é ser agradecidos, non? E neste caso, a representación do Concello soberana, pois na corporación e no alcalde, pois ten a ben agradecer todo o traballo que fixeron tanto José Seoane, como a Mari Carmen López, como a José Antonio Bello Coto, que hoxe tivo un imprevisto, non puido asistir, pero bueno, de todos modos, tamén ten aquí o seu obsequio. Está claro que son os nosos compañeiros e compañeira, pero van a seguir sendo, porque eu creo que cando un é traballador local, e pode decir moita xente que está aquí xubilada, vexo por ali a Mari Carmen, por exemplo, e vexo outras persoas, é certo que cando un é traballador local, nunca deixa de selo, entendo eu. Ao igual que tamén o alcalde sempre pode ter tentación de velo pola beira rúa e ainda mandarlle un recado. Tratarei de evitalo, pero esa posibilidade sempre está aí aberta. Eu non sei se Mari Carmen e José particularmente retornarían de boa gana, eu vexos perfectamente preparados para traballar, con boa actitud, con boa disposición, mantéñense mozos, e nada, nós o que queremos é facer este agradecemento. E po ano, pois, probablemente haxa que seguir con este ritual, que, como digo, ten que instaurarse, de ben nacidos a ser agradecidos, e nada, desexarvos moitísima sorte. E, desde logo, que nos sigamos vendo en moitas ocasións, en todo aquilo que ten que ver ca vida social do pobo, porque sodes os nosos traballadores, sodes os nosos veciños, e así o ide seguir sendo. Deportes, estamos a xoves de víspera dunha longa fin de semana, donde mañán xa teremos encontros ao ser día festivo, aínda que hai competicións que tampouco van a disputarse, van a descansar. Comenzando pola segunda categoría, Galicia, o Queixas ten dous encontros nesta fin de semana. Copa da Coruña, mañán venres. Queixas Culleredo, primeira eliminatoria, ás 4:15 da tarde, no campo da Revolta da Copa da Coruña. E logo, a fin de semana, en este caso, o domingo, Liga 11 Caballeros Queixas. O partido é domingo ás 4:30 da tarde no campo da Barcala, fora de casa. Un Queixas que está intratable. Leva dos últimos 9 encontros, 8 victorias, líder indiscutible xa da Liga, con aspiracións a subir e retomar de novo a primeira Galicia, categoría na que estivo xa fin de semana, con 2 encontros para o equipo de Pablo. Na terceira Galicia non haberá Liga, pero sí hai Copa da Coruña para os 3 representantes de Cerceda nesta categoría, e os 3 xogan mañán venres. O Samartiño xoga na casa, eliminatoria directa contra o Ciudad Jardín, mañán venres, día 6 ás 12 do mediodía no Roxo. O Rodís tamén xoga eliminatoria directa mañán venres na casa, nas Tinajas, ás 12 do mediodía contra o Mesía, e o Atlético Cercedense tamén mañán, eliminatoria directa contra o Relámpago, mañán venres, día 6, ás 12 do mediodía, tamén no Roxo. Os xuveniles, cadetes e infantís descansan nesta fin de semana, pero si xogan os máis pequenos. Os alevíns xogan hoxe xa pola tarde. Curtis B, Atlético Cercedense Alevín, hoxe xoves, día 5, ás 7 da tarde en Curtis. Mañán venres xogan os benxamíns, tanto A como B. Hai un doble enfrontamento. Ordes B, Atlético Cercedense A, mañán venres ás 11 en Vistalegre en Ordes, e tamén mañán venres Ordes A, Atlético Cercedense B, á mesma hora, ás 11 en Vistalegre mañán.
Os prebenxamíns xogan hoxe. Atlético Cercedense Prebenxamín, Oza Cesuras B. Hoxe xoves ás 6:15 da tarde no campo do Roxo. O resto de competicións, o equipo femenino e os veteranos descansan nesta fin de semana. Pechamos co tempo, donde para mañán venres continuamos nunha situación de predominio de influencia anticiclónica, pero con ventos do suroeste que traerán masas húmedas con nubes. De xeito, mañán teremos os ceus de novo con máis nubes canto máis oeste, donde pode haber unha posibilidade de chuvia feble. As temperaturas mínimas terán un lixeiro ascenso, continuando as máximas sin cambios, sendo temperaturas moi suaves para esta época do ano. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción e queñes falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.